Clínica Veterinaria O Cantón, a súa clínica de confianza. As súas veterinarias Isabel e Estefanía ofrecenlle a mellor atención. Instalacións completamente equipadas con laboratorio, radiología digital, ecografía Doppler, quirófano e hospitalización. Amplia experiencia profesional e continua formación para o correcto diagnóstico e o mellor tratamento para a súa mascota. Servizo de perruquería e tenda especializada. Clínica Veterinaria O Cantón ofrécelles o servizo máis profesional o mellor prezo. Veterinarios nos que pode confiar. Non dubide en consultarnos. A miña vinculación é eh, ca banda de Chantada foi antes como músico que como director. Eu estou en aquí eh, desde 2002 hasta 2009 na escola de música dando clase de clarinete. E no 2009 deixei de dar clase e foi nese mesmo ano e cando empecé como director. E, o anterior director eh, daquela pois tuvo que marcharse á Comunidade Valenciana por motivos laborais. E, entonces nese momento pois eh sur, surxiron unhas probas de selección e finalmente pois eh fun a min como director da banda. A min sempre me gustou eh ser máis instrumentista ou intérprete, digamos que, que de director, non? Pero, bueno, desde que empecé a dirixir na banda, pois, eh, sí si que descubrín, fun descubrindo un pouco ese mundo, e a verdade que me gusta bastante máis do que eu eh, pensaba en principio, non? Unha banda é un, digamos, que é como unha familia, unha micro, microfamilia, ou macro, depende. <laughs> e tens que intentar coñecer a, todo, a todos os componentes, e eh, non só musicalmente, sino quizá un pouco personalmente, eh, xerecer un pouco de, digamos, de psicólogo. E, bueno, despois musicalmente intentar, pois, eh, eh, que, que todo o mundo se escoite entre sí, que eh, chegar a un, a un nivel de entendemento común eh, entre tantas personas, pois, a veces é complicado, pero, bueno, é do que se trata un pouco de chegar a unha idea xener, xeneral, é unha idea común, A banda, a verdade é que hoxendía creo que ten eh uns componentes con un nivel eh realmente alto. Entonces, fai é eh, moi máis fácil a labor, digamos, de traballar musicalmente con eles. Eh, eu creo que sobre todo neste último ano como celebramos o 150 aniversario, e hubo tanta carga de traballo, era como, digamos, cada mes eh, preparar un concerto novo con diferente repertorio, pois pues creo que beso para un colectivo sí que sí que a verdade que axuda a medralo, a medrar musicalmente moito. Complicado que un colectivo poda durar tanto eh, máis pensando nesa guerra civil que hubo neses anos que Bueno, parece que a banda aí tuvo un pequeno baixón, pero bueno, pudo e salir dese momento e a verdade que si que é todo un logro que nun pobo como Chantada e poda haber unha banda con esta trayectoria e esta tradición. Entrei lá polo 1992, fai máis ou menos 23 anos. E, bueno, era bueno, pues, bastante máis nova do que son hoxe. E, entrei co director, bueno, estuve con varios directores de, na Escola de Música, eh, con varios directores e eh, con profesores, pero entrei cando estaba de director Fernando Fafián Lemos. Foi por unha época na Feira do Viño, foi a primeira actuación que tiven, entre con outro compañero que tocaba a trompa, éramos dous que empezábamos ese, ese data, e, bueno, desde aquelas, pois, pues, aquí estou. E, claro, empecé, pois, pues, non sei, tería 10, 11 anos ou algo polo estilo. E sempre tuve unhas malas bastante pequeniñas. Entón, daquelas querían que tocara o clarinete, que é o que toco agora, pero non me chegaban os dedos para tocar. Entón, os directores daquelas de decidiron que, en vez de tocar o clarinete, podía tocar o requinto, que é un instrumento parecido ao clarinete, pero máis pequeno. Entón, estuve empezando bastantes anos, toquei solamente o requinto, e cando entrei na banda, entrei con, con o instrumento do requinto. Anos despois, pois, claro, xa fun crecendo, xa pude cambiar de instrumento, e, e bueno, despois xa, xa, xa sí si que fun ao conservatorio, entón xa empecé a estudiar un pouco mellor o clarinete, poder tocar un pouco mellor xa o clarinete de catro os tres estuvemos e nos criamos na banda de música, entón xa é algo de toda a vida, vamos desde varios anos pasando por varios momentos da vida, desde pequeniña ves o traballo que hai na banda ves eh, pois eso, como traballan as xuntas directivas e todo o que se fai, pero hasta que eres ben máis grande non entendes exactamente que traballo é, como hai que, que facer no colectivo. Para min bueno, levaba varios anos tamén participando e colaborando coas xuntas directivas pois de siempre, vamos, de, das cousas que había que facer, si que é verdad que xa formi varias veces parte da xunta directiva fai un ano e pico que si que me, que me tocou o posto de, de presidenta por varias circunstancias. É eh, traballoso, é eh, costoso, pero bueno, sin axuda do resto do colectivo, do resto do, da, dos membros da xunta directiva, sería imposible levar nada a cabo, porque parece que non, pero sí que leva traballo. O sea, non é o mesmo chegar e vir a ensayar e eh, tocar, que ter que organizar todo e preparar todo e encargarte todas as actividades que, que nos gusta facer dentro da banda, claro. Pero bueno, é un gustazo. A planificación que fixemos ao principio de ano foi imposible facer todo o que queríamos, tamén era unha pretensión bastante alta, pero bueno, o feito de que a banda estuvera todos os meses facendo traballos diferentes, montando repertorios, montando concertos e actividades diversas, pois é un gustazo, porque sí que conseguimos que pois, tanto a xente da propia banda como o colectivo de todo o pueblo e diferentes colectivos cos que estuvemos colaborando, pois, que se implicaran un poquinho máis no traballo da banda e que a banda estuera máis presente na vida cultural de todo o povo que o que nos buscábamos. E, bueno, o punto álxido creo que foi moi bo desde a nosa punto de vista porque todo o mundo se implicou Pois, pues, o pasado mes de novembro no, no acto central do 150 aniversario nese concerto, no que aglutinamos a varios músicos de todas as épocas e bueno, foi moi emotivo, si sí que conocer os músicos de antes, os que quedan vivos e poder recuperar un poquinho esa historia tamén foi un gustazo para nós poder facer ese traballo Está claro que despois do, do que fixemos este ano, ahora non podemos baixar o nivel, temos que seguir, polo menos seguir e manternos como estuvemos hasta ahora.